boas noites a todos, neste caso, bons días, que estamos pola mañá. Queremos dar felicitacións a todas a xente de Carballiño que tiven unha boa Navidad que xa pasou, un próspero ano novo e que todo salga cargado de felicidade e que saúde sobre todo para todos, que veña un ano 2026 mellor que o 2025. Moitas gracias a todos e saludos a todos os carballineses. Bueno, pois nestas datas de Nadal, dentro do Concello de Carballiño, a verdade é que o noso maior desexo é que a xente pois disfrute, haxa reencontros familiares, de amigos, e tamén, como non, pois que haxa moita saúde, moita felicidade, e dentro logo pois que o Carballiño siga a ser motor, siga a ter esa ilusión, e dende logo pois esa prosperidade que todos lle desexamos. Bueno, quero aproveitar estas festas para mandar un mensaxe de ganas, de ilusión e de forza para atacar o 2026, para facer un Carballiño mellor, para que todos podamos ter mellores servicios públicos, para que todos podamos ter unhas prestacións dentro do que é o propio Concello que nos axuden a mellorar, que nos axuden a axudarlle a quen máis lle fai falta. Eu penso que o Carballiño ten un poder e unha potencia tremenda e entre todos, cada un no seu sitio, temos que conseguir que, ademais destas festas, o próximo 2026 sexa un ano especial. Felicidade, sorte, saúde e que vaya todo moi ben a todos os homes e mulleres que vivimos en este pobo tan bonito que é o Carballiño. Dende Carballiño Televisión quero desexarlle a todas as veciñas e veciños unhas boas festas e que estén cargadas de saúde, de ilusión e de proxectos para este novo ano que entra, o 2026, que nos traiga pois moita ilusión, moito futuro e eses grandes proxectos que o Carballiño precisa. Dende o Zoco Gueceta, a tenda de deseño galego do Carballiño, desexamos que teñades un feliz ano novo e que todos aqueles desexos e ilusións que tendes por vir para o 2026 que se fagan realidade. Pasade moi ben. Desde México y Taquería La Chilanguita les deseamos feliz Navidad, felices fiestas. Desde Sastrería José Pájaro, feliz Navidad y próspero año nuevo para todos los carballineses. Felices festas, próspero ano, felicidades a todo o mundo aquí desde Joyería Espacuar. E acordádevos, o primeiro paso que se dá despois das 12 campanadas, ao se levantar da mesa, é co pé direito. Acordádevos sempre deso. Felicidades e feliz ano para todos. Desde Parrillada San Andrés queremos felicitaros a todos las Navidades del 2025 y que todo el mundo acabe y empiece 2026 de la mejor forma posible. Por todos. Desde la cesta les deseamos felices fiestas y pásenla muy bien. Hola, desde aquí, desde Librería Lecer, os deseamos a todos los carballineses un feliz año 2026. Desde a Escola de Música Moderna, Pulpo Viz, queremos desexarvos un bon Nadal e un ano novo cargado de música. Nestas datas especiais, e tras a declaración da Semana Santa do Carballiño como de interés turístico de Galicia, dende a Xunta de Goberno da Confraría da Veracruz, desexamos vos moi bo Nadal e un próspero 2026. Desde Carballiño CCA queremos desexar a todos os veciños e veciñas do Carballiño un ano novo cheo de saúde, de ilusión e de novos proxectos. Desde aquí, moitísimas gracias por sempre confiar no comercio local e por facer do Carballiño unha vila viva. Feliz ano novo a todos. Hola, buenos días, soy Arturo, cantante de la banda madrileña Básico y también de los Blue Wind Band. Y nada, quería felicitaros las Navidades y sobre todo la entrada al nuevo año 2026, que sea muchísimo mejor que este 2025, sobre todo por las grandes pérdidas musicales que hemos tenido este año, ha sido doloroso. Con música de fondo de Robe, quiero desearos de nuevo otra vez feliz Navidad a la gente de Carballiño y con mucho cariño para ti, Ana, que siempre, siempre, siempre me pides y yo te doy. Un beso muy grande y feliz año 2026. Saludos y rock and roll. Robe, para siempre. Desde la Cerviño les deseamos felices fiestas. Felices fiestas a todos los habitantes de Carballiño, que la pasen muy bien en este feliz año nuevo. Desde Rosquillas Corral queremos desearos a todos una feliz Navidad y un próspero año nuevo 2026. Bueno, buenos días a todos. Pues nada, desearvos a todos un feliz Nadal, tamén un próspero ano novo, non? Que veña con salud, que é o que se pide, non? Que é o máis importante.
bueno, aquí nos vemos sempre na Plaza do Abasto, sempre a vosa disposición, vale? Gracias. Dende Radio Carballiño Cadena Ser, felices festas a todos los veciños e veciñas. Desde Carballiño Televisión queremos desearles muy felices fiestas y que este 2026 que comienza, a tu voz sea escoitada.